participación que tuvo ese obradoiro, hai que destacar tamén, pois, sempre que se teñen falado como fórmulas un poquinho para recoller a esas personas que de verdad non encontrábamos o paro para moita xente. A parte deso, destacar que foi a pesca, os tripulantes de cuberta, que tamén o tema da xardinería que aquí na zona, pois, bueno, pois, se poníamos a traballar xa en esos proxectos para que en breve plazo e canto que estábamos desde hai tempo intentando conseguir que especialmente que pois, sacar allá. Nada máis, de verdad, moitas gracias, consellería, que sea posiblemente un sempre esta noticia. Se de pasar o Confede sin éxito, iniciamos además unha vía de formación moi importante que estaba, bueno, sendo abandonada.